A vía 34ª, de Hispania in Aquitaniam, a Basturica Burdigalm, diferenciábase das anteriores na súa traxectoria a través de Virovesca, Aracaeli, ata Pompelone, remontando a cordilleira Porturista e cruzando o Pirineo. Este trazado romano mantense durante o período alto medieval, a pesar de que a presión exercida polas estruturas estatais romanas desaparecera, deixándolles paso aos modelos organizativos das comunidades indígenas. Neste contexto, a tradición que vincula a Santiago co ámbito hispánico comeza a ter difusión en época visigoda. Será a finais do século VIII cando se advirta un certo interese pola cuestión en círculos eclesiásticos e cortesáns do reino Astur, como proba a referencia do Beato de Liébana no seu coñecido himno ao rei Mauregato. Desde este punto de vista, é posible explicar a sucesiva implicación dos monarcas asturianos e o papel decisivo que se lles debe atribuir. Afonso II será o fundador da primeira capela sobre os restos do sepulcro de Santiago. Afonso III consagrará un novo santuario no 899. Estes actos van acompañados pola expansión territorial do reino Astur dentro dos límites da vertente norte da Cordilleira Cantábrica e a vertente sur da área leonesa e palentina. Astorga, León, Castrojeriz, Burgos, Zamora, Simancas, Touro. En definitiva, o Camiño de Santiago é produto dunha complexa conxunción de influencias, unhas de carácter extrapeninsular e outras derivadas de situacións específicas vinculadas coa xerarquía eclesiástica e a coroa. Tal e como describe a comezos do século XII o autor da Guía do Peregrino de Santiago, o itinerario destes comprendía 13 etapas de extensión e dificultade desigual. Estas etapas levábano desde Sice a Santiago, pasando por Vizcarte, Pamplona, Estella, Nájera, Burgos, Frómista, Sahagún, León, Rabanal, Villafranca, Triacastela e Palas de Rei. A necesidade de reforzar a seguridade dos peregrinos e a de aloxalos favoreceu o fortalecemento e a creación de novas estruturas de acollida. O noso autor describe Carrión como unha vila industriosa e próspera, rica en pan, en carne e en todas as cousas. De León dirá que é residencia do rei e as cortes, plena de toda sorte de cousas felices. E, por suposto, a súa chegada a Compostela fala de a moi excelente cidade do Apóstolo, plena de todas as delicias, que custodia o precioso corpo de Santiago e a que se recoñece por iso como a máis feliz e a máis nobre de todas as cidades de España. No entanto, non todos os enclaves existentes no Camiño de Santiago eran da mesma entidade. Do mesmo xeito que o poboamento do territorio que o camiño atravesaba se mostra desigual, tamén as estruturas elementais de dobramento se podían ver enriquecidas cun ou varios elementos máis. Por exemplo, no caso de enclaves como o Hospital de Santa Cristina de Somport, o seu crecemento fixo que a comezos do século XIII tomase o nome de mosteiro. A maioría das aldeas ligadas ao Camiño de Santiago desenvolvéronse na veciñanza dun núcleo monástico ou eclesiástico que, na súa maioría, persistiu ata o século XX. As pegadas da súa orixe seguen sendo perceptibles na organización parcelaria. Son núcleos simples, compostos por unha igrexa, un hospital e algunhas casas agrupadas en torno ao camiño, como no Cebreiro ou Leboreiro, mencionada en 1164 como Burgo de Campus Leboreiro. Pola súa banda, a aldea de Furelos xustifícase pola súa ponte, pois na Guía do Peregrino fálase de a Ponte Vila de Furelos. Outro tipo de aldeas ligadas ao camiño eran aquelas que se caracterizaban por un conxunto de parcelas lindeiras, aliñadas ao longo de 150 ou 200 metros. Nelas o camiño constitúe o eixo principal da circulación,
como ocorre en Rabanal do Camiño, localidade que xa existía en 1120 e contaba cunha importante encomenda templaria. Noutros lugares, esta concentración parcelaria producíase ben en franxas perpendiculares ao camiño, ben en parcelas regulares. É o caso de La Rasoaña, Burguete, Canfranc ou Arzúa. Polo que se refire ás vilas pequenas, denominadas burgo ou barrio, o seu núcleo inicial estendíase ao longo duns 200 ou 350 metros. O seu parcelario estaba definido polo rei ou abade do mosteiro que asumira a súa partición e entregounas para ser poboadas. Trátase xa que logo de localizacións de orixe eclesiástica, monástica, señorial ou real. A este tipo corresponden vilas tan diferentes como Redecilla del Camino, mencionada a partir do século XII. A súa forma xeométrica inscríbese nun rectángulo e a igrexa ocupa o centro da vila. Cacabelos foi levantado nas proximidades do río Cúa no século X e foi reconstruído a principios do século XII e repoboada por estranxeiros. Era propiedade do arcebispo de Compostela e desde 1130 conta cunha carta de franquicia do rei Afonso VII. O camiño constitúe o eixo desta vila. A pequena vila de Molinaseca foi edificada no século XII. Está situada logo de pasar o río Meruelo. O camiño é a súa rúa principal e discorre ao longo de 300 metros, con parcelas regulares dunha profundidade de 46 metros. Era propiedade real. En 1166 outórgaselle ao conde Ramiro e en 1196 outórgaselle un foro. Entre as vilas medievais medias débense entender a aquelas formadas por dous burgos, dúas parroquias ou dous barrios. Estas podían adoptar estruturas lineais ou complexas. Entre as primeiras cabe destacar Santo Domingo da Calzada e Puente la Reina. Portomarín, Ons Minea, por exemplo, conservaba unha estrutura de dous burgos separados polo río, o de San Pedro e o de San Xoán, cada un deles presidido por unha igrexa. Puente la Reina, pola súa banda, presenta unha orixe e evolución diferentes ao vincularse cos francos que se instalaron ali cara a 1090. A ponte sobre o río Arga edificouse a finais do século XI e Afonso o Batallador fomentará o seu dobramento. Contaba con dúas parroquias, San Pedro e Santiago, agrupadas nun conxunto rectangular de 453 metros. Nela, o Camiño de Santiago define a Rúa Maior. Desde 1235 conta con murallas. Pola súa banda, Santo Domingo de la Calzada sitúase nas proximidades do río Oja, sobre o cal San Domingos construíu a principios do século XII unha ponte coa consecuente modificación no itinerario dos peregrinos. O camiño, a ponte, a igrexa e o hospital ali fundados atraeron a poboación. En 1109, o barrio vello divídese. En 1152, a igrexa alcanza o rango de colexiata. En 1162, o abade Don Pedro outórgalles un terreo situado entre o pozo e a ponte aos nobres que viñesen vivir a Santo Domingo de la Calzada. En 1168, ponse a primeira pedra da súa catedral e anos máis tarde, créase o Barrio Novo. Entre as definidas como vilas medias complexas, débese destacar Estella, que conta con varios barrios construídos sobre as dúas marxes do río Ega. De novo serán os francos os que, por iniciativa do rei Sancho Ramírez, se asenten arredor do castelo de Lizarra. Os barrios do Santo Sepulcro e de Santa María pobóanse no século XII. Esta división é a orixe de 3 unidades que, a finais do século XIII, estaban compostas pola Rúa de San Martín, poboada polos francos, e composta polas parroquias de San Pedro, San Nicolás, Santo Sepulcro e Santa María. A de San Miguel, que agrupaba as parroquias de San Pedro de Lizarra e San Salvador del Areal, e a terceira correspondente a San Juan. Tamén se debe incluir neste grupo a Sangüesa, fundada por Afonso o Batallador en 1122, que lle outorga un foro semellante a Jaca. Por vilas ou núcleos urbanos anteriores ao século XI, hai que entender as vilas de orixe romana reacondicionadas a partir do século